Para o futuro se volvo. Isto é Tassen. Vaise aí do T-Bahn número 5 de Salzman. Vese por aí do T-Bahn. Por aquí, pola esquerda. Este é a parada do bus 23 e 34. Porque tuve a precaución de mirar antes en Google, porque ás veces perdes o bus por unha tontería. Aquí hai unha escola, porque non perdo o bus. E desde aquí vou a ter unha mellor visión. Oh, mira, que foi o 17 de maio, foi o día da festa noruega. Este da Segunda Guerra Mundial. Ese é o campo de fútbol da escola. E por aí baixa para o centro. Entón, 1 de xuño de 2025. Baixo que ven aí o bus.